Unicaja gañó en Santiago, pero o resultado era o de menos. Había que festexar a permanencia e despedir como se merece a xogadores que marchan, como Adam Baczynski. Foi un gran día de festa, un día de moitas, moitísimas apertas. O rival, os aficionados. Houve que dar as grazas ao mellor patrimonio do club, a afición. Por certo, hai que ir cambiando a pancarta. Todo aderezado con moito ruido. Bueno, agás nalgúna zona na que parecía un velorio. Desde o banquiño, aplauso. Óscar celebraba a asistencia de Magraz para o mate de Triguero. Despois de 10 meses, algún segue empanado. Que sí, que o rapaz aínda non entendeu o de peito catro. Sobre o parqué había un serbio con moi mala uva. A cousa transcorría tranquila entre canastra de Nedovic e leñazo de Santi Justa. O Junior seguía o seu, buscando aro contrario cada vez que tivo unha oportunidade. Despois dunha túa miña no marcador, volveu o serbio con mala uva e mandou parar. Dixo que quería gañar e gañou. Deu igual. Había que celebrar unha temporada máis na Liga CB. Un final de curso alegre e triste a ver. Unha rara sensación na hora das despedidas. A máis soada, a de Adam Wacinski. O polaco percorreu por última vez o recinto do Sar. Quere voar un pouco máis alto. Quero, como todos os jugadores, quero jugar máis alto que posible. Un marcha e outros virán. Así é a vida. Eso sí, que nunca nos falten as apertas.